Os galegos adoramos Portugal. Xa lle pasaba a miña avoa. Este ano, cando tiven a sorte de recibir o María Casares, falei dela. Esqueceuseme contarvos unha cousa de miña avoa, que a miña avoa tamén encantaba Portugal. Encantáballe ir ás feiras, encantábanlle os doces, como non, encantáballe as toallas, e fui o de perlé, porque ela gustaballe moito enchillar, entón marcaba o fío por kilo en madeixas, que logo devanábamos entre nós para facer novelos. Pero sabedes que era o que non lle gustaba a miña abuela? As celulosas, non? As celulosas non lle gustaban, mírate por onde. E tampouco lle gustaba que se fodera a terra. E a min tampouco. Así que, queridos amigos veciños portugueses, eu quero vos moito, pero a celulosa meteda por donde vos colla, que aquí na queremos. Eu seguirei pico pala, ata ver unha Galicia que ame o propio. E crédeme que isto non é romanticismo, non. Isto é sentido común.